Hola, soy Carmen de primero, Y hoy os voy a recitar un poema de Antonio García Teijeiro. A mí este poema me gusta mucho y aparece en su libro Na fogueira dos versos. Allá voy. Castraia de novo, que quero berralas, que quero dicilas ben forte as palabras. Levo unhas ao vento, a cambio de nada. Deixoume unhas follas, rumores, borralla. Palabras fermosas, palabras gastadas, palabras, palabras, no vento zoaban. Espero que os haya gustado. ¡Chao!